Pecha os ollos un momento e pensa no último xogo que che fixo rir de verdade. Nun recreo, nun partido, cun xogo de mesa, cos teus amigos ou coa túa familia. Agora pensa en como te sentiches nese momento. Seguro que máis libre, máis tranquilo, máis feliz ou simplemente máis ti. Porque xogar non é perder o tempo. Xogar é aprender a vivir cos demais. Este ano, no Cole María Pita, estamos a descubrir que xogando tamén se aprende a respetar, a colaborar, a superar retos e a non rendirse. Por iso, durante este segundo trimestre, imos facer moitas actividades nas que o xogo será o fío condutor. E hoxe queremos contarvos algunha delas. Imos empezar polo Día da Paz, porque, a ver, Nodo, que é para ti a paz? Pois non pelexar, non insultar, non deixar a ninguén de lado. Claro, e tamén escoitar, axudar, compartir, pedir perdón cando fai falta. Ao final, a paz constrúese nas cousas pequenas de cada día, sobre todo no cole. Por iso imos facer unha carreira solidaria en colaboración coa ONG Save the Children. E non é correr por correr, senón correr por axudar a outros nenos e nenas que non teñen as mesmas oportunidades que a nós. Porque un pequeno xesto entre moitas persoas pode facer algo moi grande. Outro día moi especial será o día de Rosalía. Rosalía de Castro foi unha muller moi valente. Escribiu en galego cando case ninguén o facía, e gracias a iso podemos falar a nosa lingua con orgullo. E tamén escribiu sobre o que sentía, sobre a súa terra, sobre as injustizas, cousas que seguen sendo importantes hoxe. Para celebrarlo, faremos un xogo de pistas polo colexio, preparado polos alumnos e alumnas de sexto. Iremos descubrindo datos curiosos sobre Rosalía ata chegar á biblioteca. E alí haberá un pequeno premio sorpresa. E agora sí, chega un dos momentos máis esperados do ano, o Entroido. Aquí en Galicia, o Entroido é moito máis que disfrazarse. É tradición, é festa, é música, é rir e estar xuntos. E este ano, ademais, todos os disfraces terán temática de xogo. Haberá xogos tradicionais, xogos de mesa, deportes, videoxogos, seguro que ideas super orixinais. E faremos un desfile polas rúas, para compartir co barrio todo o noso traballo. Por certo, cando entredes no cole estes días, mirade ben as portas, porque cada clase vai decorala dunha temática de xogo diferente. Vai parecer que entramos nun colexio distinto cada mañá. Un colexio cheo de cor, creatividade e imaginación. Outra novidade que nos encanta son os xogos da biblioteca. Sobre todo para os días de choiva, cando non podemos ir ao patio. Haberá xogos de mesa e os alumnos e alumnas máis maiores ensinarán a xogar os máis pequenos. Iso tamén é aprender, explicar, ter paciencia, axudar e compartir. E ademais, pasámolo ben todos. E xa en marzo celebramos o Día da Muller. Este ano estará dedicado ás mulleres deportistas. Durante moito tempo tiveron menos oportunidades, pero hoxe están demostrando que poden chegar tan lonxe como queiran. Porque o deporte non entende de xénero, só entende de esforzo, constancia e ilusión. E pode que teñamos unha entrevista sorpresa cunha deportista. Pero diso xa falaremos cando chegue o momento. Como vedes, temos por diante un trimestre cheo de actividades. Actividades para aprender, para convivir mellor e para desfrutar do colexio. Porque cando xogamos xuntos, tamén medramos xuntos. Grazas por escoitarnos!